Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Es jueves 16 de agosto y arrancamos una nueva edición de Noticias Ourense aquí en Telemiño. El nuevo contrato eléctrico del Concello de Ourense permitirá ahorrar hasta 800.000 euros anuales. Vemos esto y más tras los titulares. El nuevo contrato eléctrico del Concello de Ourense permitirá un ahorro anual de 800.000 euros para las arcas municipales. El BNG reclama que la Xunta de Galicia tome medidas urgentes para la prevención de incendios. Acusan al gobierno de Núñez Feijóo de confiar en la climatología en lugar de implantar las medidas necesarias. Boborás viaja 200 años en el tiempo para rememorar la festa 1809 a Batalla. Pazos de Arenteiro será el escenario de la segunda edición de esta recreación histórica. Comenzamos. El nuevo contrato eléctrico del Concello de Ourense permitirá un ahorro anual de 800.000 euros para las arcas municipales. O novo contrato de suministración eléctrica do Concello de Ourense adxudicado mediante procedemento ás ofertas económicas máis vantaxosas e que cumprían cos criterios definidos dos pregos de condicións, suporán un aforro anual de máis de 800.000 euros para as arcas municipais. A adxudicación dirixida aos edificios administrativos e ás rúas realízase en 4 lotes por un valor total de 2.690.000 euros. En actualidade estaba xerando un gasto superior aos 3,5 millóns. O importe total da adxudicación destos 4 lotes é de 2.690.000 euros frente aos 3,5 millóns que se viña pagando actualmente por este mesmo servicio. Por tanto, estamos falando cos primeiros datos dun aforro anual en torno aos 800.000 euros, 900.000 euros. No apartado de contratación tamén se aprobou o expediente para licitar a contratación da suministración de pintura, material de ferretería, eléctrico de saneamento e construcción e persianas destinado ao mantemento dos colexios dependentes da Concellería de Educación do Concello de Ourense, por un importe anual de 36.300 euros durante 2 anos. Tamén se aprobou o expediente para licitar a contratación de suministración de pintura, material de ferretería, eléctrico, de saneamento e construcción e persianas destinado ao mantemento dos colexios dependentes da Concellería de Educación do Concello de Ourense por un importe de 36.300 euros anuais. É un importe que ten unha duración de 24 meses, por tanto estamos falando dun investimento de 72.600 euros. Por último, acordouse a prórroga do contrato dos servizos de desratización, desinsectación e desinfección no termo municipal de Ourense por un prazo de 2 anos por un importe total de 43.500 euros. Por último, acordouse a prórroga do contrato do servizo de desratización, desinsectación e desinfección no termo municipal de Ourense a empresa que actualmente viña prestando o seu servicio na actualidade. Trátase dunha prórroga, neste caso por un prazo de 2 anos, dende o 25 de agosto de 2018 ata o 25 de agosto de 2020 por un importe total de 43.546 euros, IBE incluído. Fora da orde do día, aprobáronse as bases do entroido de verán que terá lugar o vindeiro día 15 de setembro. Nesta edición, a Concellería de Cultura contará cun orzamento de 1.975 euros en premios repartidos en diferentes categorías, individual, parellas, grupos e premio especial a mellor foto. Para optar os premios establecidos, os participantes deberán inscribirse na Concellería de Cultura, e, ademais, o 15 de setembro, a partires das 9:30 da noite, deberán participar de forma obrigatoria nun percorrido por diferentes rúas do casco vello. En la rueda de prensa celebrada esta mañana en la Casa Consistorial, el alcalde aclaraba cuáles son las circunstancias sobre los acuerdos sobre el plan de orzamentos pendiente de aprobación. Con respecto á aprobación dos orzamentos deste vindeiro ano, o alcalde aseguraba que están en proceso de negociacións entre os distintos grupos. Teremos que adoptar decisións e volveremos a falar. Eu, de todos modos, lle comento que, aínda que parezca que son repetitivo, as conversacións sempre están aí. A petición que lle fai a oposición é que exixiran unha serie de circunstancias previas ás negociacións para evitar que os técnicos realicen un informe que posteriormente non será aprobado como viña pasando nas últimas ocasións. El Bloque Nacionalista Gallego hacía esta mañana unha reivindicación frente á Delegación Territorial de la Xunta en Ourense por a inacción do organismo gallego con respecto á prevención de incendios.
El BNG reclama que la Xunta de Galicia tome medidas urgentes para la prevención de incendios, una lacra que afecta especialmente a la provincia de Ourense. Hoxe, con esta acción simbólica, o que queremos é denunciar a absoluta inacción da Xunta de Galiza, que durante este último ano non ten feito absolutamente nada para transformar e reformar a política antiincendios, algo que afecta, ademais, dunha forma moi específica a Ourense, porque é históricamente pois, o territorio que máis veces arde e que máis superficie ten ardido. Acusan a la Xunta de confiar en la climatología en lugar de implantar las medidas necesarias que desde el BNG llevan proponiendo desde hace meses. Desde o BNG, pois, hoxe queremos denunciar que, malia todo iso, a Xunta de Galiza confía a súa única política de prevención e extinción de incendios o azar, o bo tempo, a que chova e a que veña pois, un verán que afortunadamente ten sido ata o de agora, ata este 16 de agosto, inusual canto a temperaturas, que ten un grado aínda importante de humidade o noso monte e que por iso de momento estivemos protexidos e protexidas, pero non porque a Xunta de Galiza teña aprendido algo. Con respecto al convenio entre la Xunta y la FEGAM firmado recientemente, creen que es tarde para hacer franjas que tenían que estar finalizadas en abril. El BNG se posicionó en contra de la aprobación de este convenio. E canto ese convenio da FEGAM, nos internamente tamén na FEGAM nos posicionamos en contra e non fomos favorables porque nos parece un escándalo que se nos veña a vender por parte da FEGAM ou por parte do Partido Popular na Xunta de Galiza que é viable facer franxas de protección en medio do verán. Non? Xa dixemos en abril, en maio, que tiñan que estar feitas. Ourense fue la provincia gallega donde menos turismos de ocasión se vendieron en el mes de julio y donde más caros fueron, con 11.636 euros de media. El precio medio de los turismos de segunda mano en Galicia en julio fue de 11.245 euros, una cifra inferior a los 1.940 de junio, y los comerciales 9.906 frente a los 10.497 del mes anterior. Son los datos que publica la Asociación Nacional de Comerciantes de Vehículos. Ourense fue la provincia gallega donde más caros se vendieron los turismos de ocasión, con 11.663 euros de media. En total, en julio se vendieron en la provincia 935 unidades de este tipo de vehículos, una cifra muy inferior a los vendidos en A Coruña, Pontevedra y Lugo. En cuanto a los comerciales, fueron 140, también menos que en el resto de Galicia. Ancove matiza que el mercado de vehículos de ocasión es muy heterogéneo y, por lo tanto, la comparación de los precios de unas provincias a otras puede variar por varios factores. En primer lugar, por la antigüedad de los vehículos vendidos. Allí donde se producen muchas automatriculaciones de kilómetro cero, que la DGT las contabiliza como operaciones de vehículos usados, el precio es más alto, al igual que las ventas de las unidades procedentes de las empresas de alquiler, que suelen venderse con 6-9 meses de vida. El otro factor que pesa de forma notable en los precios es el tipo de vehículo, tanto por el modelo como por la potencia y el equipamiento. Boborás viaja 200 años en el tiempo para rememorar la fiesta 1809 a Batalla y Pazos de Arenteiro será el escenario de la segunda edición de esta celebración. O municipio de Boborás retrocederá esta fin de semana 200 anos atrás, en concreto o día 2 de marzo de 1809, para rememorar un capítulo da súa historia coa celebración da segunda edición da festa 1809 a Batalla, un evento cultural no que se recreará a batalla librada entre os 300 galegos liderados polo capitán Cachamuiña e os 1000 soldados do exército de Napoleón aos pés da Ponte da Cruz. Poderán vivir, digo, en primeira persoa os episodios ocurridos durante a batalla casi ali se celebrou contra os franceses, la francesada, sendo un exército de voluntarios como que estemos aquí con nós, os que de forma aguerrida, como se ve, pois expulsaron, capitaneados por o coronel, que coronel senón Bernardo González del Valle, Cachamuiña, expulsaron e conseguiron a retirada definitiva dos franceses. Os fitos históricos serán representados por preto de 100 voluntarios da mesma aldea, doutras parroquias do municipio e mesmo doutros concellos da provincia, que se unen á celebración e vístense de combatentes dos dous bandos durante eses dous días. A concelleira de Cultura e Turismo agradeceu o traballo que desempeñan os voluntarios e resaltou que agora son unha gran familia que leva moitos meses a traballar na elaboración da vestimenta, das armas, decorando a aldea para recrear aquela época e ensaiando para a data.
aquí hai moitísimo traballo, unha festa que é máis que unha festa. É unha familia que está aquí loitando, levamos meses ensaiando, sacando o tempo libre da xente que está aquí sin comprar, para que sexa un éxito e para poñer non só Pazos de Arenteiro senón Boborás onde se merece, porque é un concello con máis patrimonio dos demais patrimonio de Galicia e dos demais con máis historia. En canto a asistencia, a concelleira de Boborás sinalou que na pasada edición estimouse unha afluencia de 5.000 persoas durante os dous días de festa. Cifra que este ano esperan superar tendo en conta o interese que suscita esta celebración na xente. A programación da festa comezará o sábado 18 de agosto ás 11 da mañá. Coa apertura do mercado, durante as dúas xornadas festivas, haberá espazo para as actuacións teatrais das diferentes escenas da historia, unha cata de viños, unha ludoteca para os cativos, música en directo pola rúa, concertos nocturnos, obradoiros de cestería, talla de madeira e danza tradicional. Para rematar, o día 19 de agosto ás 9 da noite coa celebración da batalla na Ponte. Y la policía local celebra hoy la festividad de su patrón, San Roque, con la tradicional procesión. A festividade de San Roque congregou hoxe 16 de agosto na Praza Maior de Ourense os representantes da Corporación Municipal e os membros da Policía na celebración do seu patrón. Encabezada polo son das gaitas, a comitiva procesional saíu das portas do consistorio camiño da catedral, onde recolleron a imaxe do santo para saíres en procesión. O santo saíu pola porta da rúa Juan de Austria para baixar a igrexa de Santa Eufemia. Unha vez rematado o acto en Santa Eufemia, o percorrido continuou até a Praza Maior e rematou novamente na catedral, onde se celebrou a misa solemne en honra de San Roque. E hoxe nos damos un paseo por a cidade para descubrir parte do legado que nos deixou un dos grandes nomes da escultura gallega, Antonio Failde. No verán de 1979 morría un dos referentes da escultura galega, ourensán Antonio Failde, un artista que foi marmolista funerario en CEA, pero que escoitando a música das pedras quixo voar máis alto. Failde segue a ser un exemplo a moitos niveis, porque sendo un home que o tiña prácticamente todo en contra desde a súa infancia e a quen a Guerra Civil pillou no momento no que estaba perfeccionando a súa formación, foi quen de acadar o seu propio espazo na escultura. Podes apoñar como exemplo dun home que traballou moito, traballou no seu oficio, empresario marmolista funerario, pero con obreiros, polo tanto, un traballo que lle daba un pouco de respaldo económico para as aventuras escultóricas, pero realmente o esforzo del enorme nuns tempos moi difíciles dos anos 50, en que empeza a expoñer, da man, en certo modo, de Ferro Couselo, da man de Risco, da man de Prego, de Oliver, que o empurra e escribe páxinas primeiras dedicadas a él na prensa local, pero foi o traballo del, sacándolle tempo ao tempo da súa empresa, e é un traballo notable ata o final dos seus días, no ano 79, no verán do 79. Un paseo pola cidade permítenos descubrir parte do seu legado. Cruceiro, pequeno de continente, pero maravilloso, que está nese xardinciño que hai entre o Museo Arqueolóxico e o edificio da Casa Consistorial, e hai unha xoia pequerrecha de forma que se pasa nunha rúa que non mira normalmente, pero que se inspira nos cruceiros que hai na Trindade e que hai en outras partes de Ourense. Grandes obras, pois, por exemplo, está de Fátima, a Virxe de Fátima, cos tres pastorciños noutra fase, dos anos 50, hai imaxe dos salesianos na parte alta da fachada. Ali mesmo, na zona onde están os salesianos, unha obra que estivo en Madrid ata que o Gran Alvarado conseguiu mover Roma con Santiago e traela para Ourense, que é aquel mural que está naqueles xardins fronte ao edificio de deportes. Pero para min, de xeito moi especial, os relevos dos maristas, porque aí tuve a fortuna de atopar algún modelo que había no arquivo de León, e a debuxos, e polo tanto poden seguir a forma de traballar del dun xeito preciso, dende o deseño xa elaborado a lápis
ata un modelo en xeso, ata chegar a entender pois que ese santo que iba a ser, que ese agora é santo, pero daquela era beato, que non coñecían porque era francés, pois como podía representarse. En un relevo está o beato daquela, e do outro relevo está pois unha tema religioso na Rúa Bedoya, cando nacía Bedoya daquelas, nos anos 50. Hai máis obras, moitas máis obras, incluso en Ferrol, pero realmente é un artista todavía que por descubrir. Y de cara a la víspera del fin de semana continuaremos en la tónica de estos días. Cielos poco nublados, eso sí, las temperaturas mínimas descenderán ligeramente. Lo vemos. Mañana se esperan cielos poco nublados o despejados según vayan avanzando las horas. Las temperaturas mínimas sufrirán un ligero descenso, alcanzando los 15 grados y las máximas sin cambios, manteniéndose en los 31. Pues ya no hay tiempo para más, gracias por elegirnos un día más y recuerden que volvemos como todos los días mañana a las 8:30 de la tarde para informarles de todo lo que ocurra en Ourense así como en el resto de la provincia. Y hasta entonces, si no lo saben, tomen nota de nuestras páginas web para mantenerse informados. Son www.telemiño.com y también en laregion.es. Hasta mañana.